Serías capaz de maior de rapar a unha besta? Bueno. Foi a loitador algún ano meteuse no curro e rapou algunha besta? 8 anos. E agora pasamos xa a outra faceta, a peluquería, a cortes. É difícil, é duro ser a loitador. É machacao, van mazao para un mes largo. De onde é? É la inglesa. Do you like the rapa das bestas? Yeah. Do you know something like that around the world? It's not in England. Not in England. No. ¿Tú serías capaz de hacer algo semejante? Con precaución. ¿Cómo están eses aloitadores a uns minutos? Nerviosos. Nerviosos. Como é a rapa? Tan dende dentro. Algo que non se pode explicar así ás persoas, pero que por dentro é como un sentimento. O perigo é o mesmo para un home que para unha muller. Temos menos forza, pero é a técnica que vai para o animal. Que anos tedes? 15, 14. Aloitadoras ou rapadoras? O loitadoras. Eu vou aos potros. Sí, sempre hai peligro, pero nunca pasa nada. Os golpes que levan quedan sempre nun susto, nada máis. Que tal, alcalde? Moi ben, moi ben. Ben preparado para o calor, non? Pucho para taparme deste sol que non ten atenazados este fin de semana. Por que non se pode faltar a rapa das bestas? Por o ambiente, por o entorno da natureza, por os propios animais, non? Por os propios cabalos que fan uns días fermosos e maravillosos e sobre todo, bueno, pues, polo bo ambiente que reina tamén en Sabucedo. Tede non perde unha rapa, presidente. Bueno, pues a verdade é que levo uns cuantos anos. Espero non faltar nunca, e isto é como acudir todos os anos a aquela romería, que neste caso a nosa romería é a da rapa das bestas de Sabucedo. Vindeiro ano como aloitadores, digo eu, porque dende aquí vese moi ben todo, pero habería que dar o callo, non dar exemplo, ou que? Bueno, eu teño que dicir que tanto o presidente como eu xa baixamos o curro, non vamos a repetir a experiencia, parece. Como levas? Con moitas ganas, xa o último día é unha pena, pero bueno, moi ben. Cantas bestas máis ou menos leva rapado e marcado no que vai de rapa? A ver. No que vai de rapa debe levar unhas 10, máis ou menos. Nervios hai ou non hai? Sempre hai uns pouquinhos, pero bueno, ahora xa nada. Xa, primeiro contacto, xa houve, así que xa nada. Que aniños tes? 16, hai que empezas desde pequenos, xa vindo aos potriños e aos dinos árabes. Que tal? Ben. Como van os nervios? Xa non hai, claro. No, xa non había antes. Cantas bestas levas aloitado no que vai de rapa? 6. Que eres tío dela? Sí. Que che parece que tan noviña xa este aquí seguindo a tradición de Sabucedo? É a sangre que tira. Que é básico para medirse as bestas? Non terlle medo. Non terlle medo. Ese é o primeiro. Se vas aí a recuas, entonces aí non pode ser.